A operación contra o tráfico de drogas deixa polo momento un balance de alo menos 5 persoas detidas en distintos puntos da comarca do Salnés. O dispositivo está dirixido pola Unidade Central Operativa da Garda Civil e conta co apoio da Unidade de Seguridade Cidadá. Segundo informaron fontes de investigación, en realidade, esta operación sería a continuación doutro operativo realizado ano pasado. Dende primeira hora desta mañá sucederonse os rexistros en varios concellos da zona. O primeiro deles tivo lugar nun piso da rúa Ourense do concello de Cambados, a escasos metros da casa consistorial. Tamén se practicaron rexistros en Vilagarcía. Neste caso, un dos detidos foi trasladado ata a cidade contra o mediodía para inspeccionar un garaxe do coñecido edificio Lara, situado entre a rúa del Miro Trillo e a Praza de Galicia. De xeito simultáneo, a UCO da Garda Civil rexistrou tamén outro inmoble en Vilanova de Arousa. Esa propiedade localízase nun edificio situado preto da igrexa da localidade. O balance provisional de 5 persoas detidas podería haberse incrementado nas vindeiras horas. Esta operación antidroga continúa aberta.